Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de martes santo, martes día 31 do mes de marzo, último día do mes, no que lles imos a falar na radio e na televisión municipal de Cerceda, tamén se queren en internet, na nosa canle de YouTube TV Cerceda, pois da escola infantil está agora aberto o plazo para solicitar praza ou renovar plaza. Falaremos tamén da Festa da Pandeireta das Encrobas, así como desa exposición de fotos históricas do Colexio Cruce e de unha charla gratuita que haberá sobre a aplicación móvil Sergas Móvil. Falaremos da recollida de plástico agrícola, que se pode facer de novo a través do Concello, e falaremos de un control que o Concello tamén fai sobre a cobertura da telefonía móvil en todo o Concello. Recordamos que poden inscribirse na carreira solidaria os 11 das vías e tamén lembren a carreira de obstáculos Poseidón Reis, que será o 16 de maio, xa ten máis de 550 inscritos. Recordaremos, ou mellor dito, imos a saber xa un anticipo do que será o cartel da Feira das Nenas da Silva, aínda que non se sabe aínda o cartel en sí, o que a programación aínda non se sabe, e falaremos de mantemento de estradas, de medio rural que suspende os permisos de queimas e no tempo para mañán a situación será semellante a de hoxe, unha situación donde as temperaturas seguirán sendo frescas pola noite e durante o día temperaturas que poden ser algo frescas debido ao vento do nordés, pero que o sol poderá ser máis protagonista que hoxe. Ata o próximo día 15 de abril está aberto o plazo para solicitar praza na escola infantil Os Pillavans de Cerceda ou tamén para renovar a plaza que xa teñen. Este plazo, insistimos, rematará o 15 de abril, o 15 do vindeiro mes de abril. E o curso escolar ao que corresponde é o que ven xa 2026-2027. A documentación que se precisa poden atopala na sede electrónica do Concello de Cerceda, na web municipal www.cerceda.org, ou poden atopalo tamén, se queren, no rexistro na planta baixa da Casa Consistorial polas mañáns ou tamén na terceira planta do Concello, onde están as oficinas de servicios sociais, tamén polas mañáns. Se teñen calquera dúbida, tamén poden chamar ao teléfono 981 68 60 68 e solucionar calquera dúbida ou pedir cita para arranxar os trámites para solicitar praza da Escola Infantil Os Pillavans de Cerceda, que estrea xa esa ampliación feita para que intenten ou para tentar que haxa a mínima listaxe de agarda posible. E o sábado día 11 de abril terá lugar a 17ª Festa da Pandeireta de Encrobas. Son 17 edicións consecutivas donde as pandereteiras de Encrobas organizan un evento que terá lugar en Pontoxo e vai a comenzar como novedade este ano a 1 da tarde con sesión vermú con música e sorpresas para dar paso a un xantar popular sobre a 1:30 a base de xamón a feira, polvo, churrasco, bebida, postre e café, todo baixo carpa. O precio é de 35 euros por persoa para as socias e de 40 euros para os que non sexan socios. Tamén haberá precios máis reducidos para a xente xoven. Para retirar os tickets poden facelo chamando o teléfono 696-877-562, 696-877-562 ou poñéndose en contacto con calquera dos membros da directiva das pandereteiras de Encrobas. Este ano teñen como grupos invitados a O Son Daqui, a Algareo, a Ardevento, a Embruxo, a Requinta de Maía, as Cantareiras do Naval, Contiños da Feira, Sementes do Arte, Trouleiros de Lesta e tamén estarán os grupos locais, as pandereteiras de Xesteda, Folque Ruada da Silva, San Martiño de Cerceda, os Irmáns de Meirama e as anfitrionas, as pandereteiras de Encrobas. Todo organizado, como decimos, polas propias pandereteiras de Encrobas coa colaboración da Diputación e do Concello.
Se alguén quere, aínda está a tempo de ver esa exposición de fotos históricas do Colexio Cruce, donde se poden ver na sala de exposición Xosé Neira Vilas, que está na Biblioteca Municipal de Cerceda, no campo da feira cercedense, unha exposición de fotos antiguas do Colexio Cruce que conmemora este ano o seu 50 aniversario. Decirlle que a exposición se pode ver esta semana, mellor dito, dende este pasado luns día 30 ata o luns 6 de abril polas mañáns de 9 a 3 da tarde. Cambiamos de tema, agora falamos desde unha charla gratuita sobre a aplicación Sergas Móvil e Saúde que todos podemos ter no teléfono móvil para facilitar a relación co Sergas, ca Saúde. O próximo martes, día 7 de abril, ás 10 da mañán e ata as 12, no Centro Cívico, no Aula de Informática, aproveitando que é o Día Mundial da Saúde, o Aula CEMIT de Cerceda organiza unha charla gratuita sobre a aplicación Sergas Móvil e Saúde. Co nome de Dalle ao botón da saúde, darase unha clase sobre o manexo e a utilidade desta aplicación do Sergas Móvil. Debido ao espazo limitado, deben inscribirse previamente. Poden inscribirse de xeito gratuito no WhatsApp 644 52 99 90 ou no teléfono 881 02 51 31. Lembren o WhatsApp 644 52 99 90 ou no teléfono 881 02 51 31. Aí deben de chamar ou enviar o seu mensaxe para anotarse nesa xornada, esa charla que organiza a Aula CEMIT de Cerceda no Centro Cívico, no Aula de Informática, o próximo martes 7 de abril pola mañán de 10 a 12, no propio Centro Cívico, unhas charlas para aprender ou para explicar o manexo da aplicación Sergas Móvil e Saúde. Mais temas, o próximo martes 28 o vindeiro mes de abril se fará unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do Concello de Cerceda que así o soliciten. O procedemento para solicitar a recollida é o seguinte: os interesados deben de chamar o teléfono de Medio Ambiente, o 881 04 67 76, para solicitar o servicio, indicando a cantidade a recoller e os datos do punto de recollida. Tamén poden dirixirse solicitalo presencialmente na terceira planta do Concello, onde están as oficinas de Medio Ambiente. O plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargado da carga con grúa e tamén debe estar limpo, sin residuos e atado en fardos. Mais temas, o Concello de Cerceda chama a colaboración dos veciños para detectar as zonas do Concello que carecen de unha cobertura correcta da sinal 4G ou 5G. Deste xeito, o Concello insta as persoas residentes ou con actividade empresarial no Concello e que non dispoñan desta cobertura, pois de xeito correcto, a que o comuniquen. O plazo para recoller estas incidencias remata o 12 de abril, polo que toda a veciñanza interesada en contribuir poderá facelo chamando o teléfono do Concello 981 68 50 01. Aí hai que chamar e indicar do lugar que están chamando onde están esas incidencias para que así se faga unha listaxe e intentar solucionar canto antes e que todo o mundo do Concello de Cerceda poda ter acceso as comunicacións a través de 4G, 5G do xeito correcto. O obxectivo é garantir que todos os habitantes de Cerceda dispoñan dun acceso digno e de calidade ás telecomunicacións. Falamos agora da proba da carreira solidaria, os 11 das vías. Os 11 das vías vai a ser o sábado 9 de maio. Vai a ser en Cerceda, en concreto na antigua estación de tren. De ali se fará todo, ao lado da Vía Verde, no albergue, e organizado polo Concello de Cerceda, donde colabora a Federación Galega de Atletismo, o Clube Atlética a Silva e o albergue da estación. As inscricións poden facelas, está aberto en carreirasgalegas.com, xa hai máis de 100 persoas anotadas e a carreira de 11 km consta de tramos de terra e de asfalto e percorrerá parcialmente a Vía Verde
que pasa xusto ao lado. Os primeiros clasificados, incluso este ano como novedade, recibirán premios en metálico. Hai unha andaina non competitiva de 5 km, baixo o lema Un paseo pola vía, e en calquera dos casos tamén haberá categorías de menores, probas para a categoría de menores. As inscripcións, como decíamos, poden efectuala na pasarela de pegamento carreirasgalegas.com. Decir que o precio de estas probas, por exemplo, da proba grande do 11 das vías é de 6 euros da inscripción, donde parte deses ingresos irán dirixidos á asociación ASANOC, que ven sendo, como xa todos os anos, unha asociación sin ánimo de lucro que ofrece apoio integral a familias con menores diagnosticados de cancro. E tamén o euro que costa a andaina irá íntegramente a esta entidade, como decíamos, unha entidade de loita contra o cancro. O ano pasado xa se fixo entrega de 687 euros que se recadaron, en este caso foi para a Asociación Española contra o Cancro da Coruña. Mais temas, aínda que falamos de outra proba significativa do noso concello, como é a carreira de obstáculos a Poseidón Reis, que vai a ser o 16 de maio e xa ten a día de hoxe máis de 500 inscritos, o que todo indica que volverá a ser todo un récord como nas últimas edicións, casi chegando aos 1000 participantes. A Poseidón Reis de Cerceda, que celebra xa a súa quinta edición, será o sábado 16 de maio, unha das grandes citas deportivas da primavera en toda Galicia. Xa ten, como decíamos, máis de 500 apuntados e o seu responsable, en este caso Álvaro Sánchez, nos insiste en que espera de novo que sexa todo un éxito. Decir tamén que haberá diferentes categorías, como xa saben, haberá categoría élite, a starter, parellas e categoría popular. Todas elas xa con bastante xente anotada. Agora falámosles da Feira das Nenas da Silva, que vai a ser os días 18 e 19 de abril. A día de hoxe xa coñecemos o cartel, pero o cartel estéticamente, o que vai a ser o cartel, que ademais poden ver os que nos sigan a través da televisión, donde se ve reflexado en dibuxos un resumo do que soe ser a Feira das Nenas da Silva. En canto sepamos o programa, aquí o mostraremos, pero lembren, xa está publicado un cartel da feira que será os días 18 e 19 de abril, Feira das Nenas da Silva. O Concello de Cerceda está programando diferentes percorridos por parte de varios técnicos para comprobar o estado das estradas e as necesidades máis urxentes agora que chega o bo tempo e que se vaya a efectuar ou a actuar rapidamente. Por exemplo, tapando baches que hai por todo o Concello, especialmente algúns máis significativos na propia avenida da Coruña, vía principal do Concello, ou tamén mellorar o firme en sitios tamén significativos, como pode ser a rampa que rodea o Centro Médico de Cerceda, moi deteriorada, e tamén diferentes estradas, incluso limpar zoas afectadas por o levantamento de grava ou pedras, por exemplo, tras o paso do Rally da Coruña por Cerceda. Tamén a Xunta de Galicia licitou o arranxo e mellora do firme da carretera que comunica a rotonda do transformador no Acevedo ata o límite con Ordes, unha estrada xa deteriorada polo intenso tráfico e preténdese así mellorar tamén a seguridade e a circulación. Cambiando de tema, a Consellería de Medio Rural adoptou a decisión de suspender temporalmente os permisos de queimas de restos agrícolas e forestais realizados por particulares en Galicia. Esta medida preventiva entrou en vigor a pasada semana e se vai a manter vixente ata un novo aviso. A suspensión implica que non se tramitarán novas autorizacións e o que os permisos que xa foron concedidos deixarán de ter validez. Esta determinación se tomou tras evaluar a evolución da situación meteorolóxica e analizar detalladamente as indicacións dos técnicos que inciden no risco que hai de lume. De feito, xa se produxeron lumes en algúns puntos de Galicia e tamén fora de Galicia. Dende a Xunta solicitan a colaboración cidadá para extremar as precaucións e denunciar calquera actividade delictiva incendiaria da que se teña coñecemento.
En canto tempo, falamos mañán de unha nova xornada ca influencia do anticiclón situado ao norte das Azores con circulación de vento do nordés. Con esta situación se agarda unha xornada de ceus pouco anubrados ou despexados, haberá algún banco de néboa matinais e canto máis ao norte, especialmente na Mariña Lucense, haberá máis nubes. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso, mentres que as máximas non experimentarán cambios significativos. Aquí en Cerceda teremos temperaturas frescas, tirando a tardiña e pola noite, e durante o día temperaturas máis ou menos agradables. Os ventos soprarán de norte-nordés, moderados no litoral e nas zonas altas. Pois co tempo rematamos o informativo. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.